vou expor as actividades que desenvolvemos no Centro de Investigación Forestal de Lourizán sobre castiñeiro para a produción de castaña. No centro traballamos en outras líneas de castiñeiro para madeira, programa de mellora para madeira ou en xeral en recursos xenéticos silvestres de castiñeiro. Pero dende hai bastantes anos, 30 anos, estamos involucrados no tema das variedades e posteriormente dos portainsertos. O castiñeiro ocupa en Galicia soutos manexados para a produción de castaña como obxectivo prioritario unha superficie bastante importante, en unhas 25.000 hectáreas de soutos. E son soutos con un desenvolvemento moi antigo. Sábese que xa no século IX estaban arraigadas gran parte das técnicas e había variedades que se insertaban e, polo tanto, hai unha tradición importante. Os elementos do cultivo do souto para a castaña son, dende logo, o portainserto, que é bravo de castaña sativa, variedades locales de orixe desconocido local ou introducido ou misturado, e unha serie de técnicas de cultivo que van dende o insertado á renovación de copas. O cultivo nesas grandes superficies de soutos está orientado, salvo algunhas zonas onde houbo certa orientación ao mercado, en xeral segue coa estrutura antigua orientado á produción para consumo familiar. Co desenvolvemento da ISP hai algo máis de 10 anos, empezouse a falar da creación de novas plantacións orientadas á produción de castaña de certas variedades locais de castaña sativa sempre, excluindo totalmente os híbridos produtores directos de castaña, e o traballo que levábamos desenvolto no centro de Lourizán dende hai 30 anos aproximadamente, pois foi útil para desenvolver o que é a identificación das variedades que son obxecto da protección e promoción por parte da ISP. Eu comecei no ano 1982 a traballar por iniciativa propia porque me entusiasmou o que vin cando iba de traballo a Fonsagrada ou a outras zonas, o que vin que era o cultivo tradicional. Pero en aquel período había persoas que falaron ou que escribiron acerca de soutos, como Abel Buller nos aspectos do papel do souto no terrazgo, o Eliseo Miguélez, que era un enxeñeiro agrónomo que traballaba no Servicio de Extensión Agraria e que me pasou un inventario feito 2 ou 3 anos antes no sureste de Ourense, que deu moita da información que se manexa actualmente, moi detallado, e no ano 1982 e o seguinte eu recorrín gran parte da Galicia con soutos anotando denominacións de variedades e características, e iso deu lugar a unha publicación que está disponible, o Inventario de Variedades Galegas, que é un inventario de denominacións. Despois, no 1988, cando cheguei a funcionaria, pude ter un proxecto de INIA, o primeiro, sobre recursos xenéticos de castiñeiro, e empezamos a facer prospeccións con caracterización in situ e xenotipado naquel momento con isoenzimas. E establecimos unha primeira colección de variedades que se situou unha réplica en Lourizán e outra na Escola de Sergude. Estas coleccións foron avaliadas durante as últimas 2 décadas en diferentes aspectos e
permitiron definir o que son as variedades tradicionais galegas. Bueno, as variedades son clons insertados que teñen certas características productivas. Por exemplo, hai variedades moi productivas que cargan moito, outras que cargan menos, que producen castaña en diferentes momentos ao longo do outono, dende primeiros de outubro hasta un mes e pico máis tarde, con características reproductivas fixadas. Aquí teño esta imaxe dos tipos de candeas existentes en Castiñeiro. Hai candeas moi fértiles que están no Castiñeiro Bravo e son este tipo moi escaso nas variedades, e gran parte das variedades son estériles masculinas, algunhas delas con unha esterilidade total como a variedade branca, pero gran parte delas son destes dous tipos que son teñen esterilidade casi total. Isto quere decir que as variedades nun cultivo como os que se queren promover dende a ISP, mono ou bivarietal, hai a variedade produtora que en moitos casos vai a ser estéril masculina, e se non hai árbores bravos produtores de polen deste tipo, fai falta un polinizador. Ese é un dos componentes. Hai algo máis de 10 anos xa constituída a ISP. Bueno, pois me chamou o presidente da ISP para participar na elaboración do que fixemos todos estes anos, describir as variedades, a súa polinización, a súa área potencial de utilización, e partimos do traballo que había feito. E, bueno, as variedades teñen características, se poden distinguir. Isto é moi importante para os produtores porque hai moitas, e é moi importante que a xente sepa distinguilas polo tipo de ourizo, polo Q ou ilum, pola cor, dende clara a escura. Hai variedades con penetracións da pela moi importante e outras que non. Estas son características tecnolóxicas importantes. Tamén hai castañas divididas como esta e outras que non están. Ademais destas características, algunhas delas puramente válidas como caracteres de identificación e outras como caracteres importantes para levar adiante o cultivo, como os polinizadores, ou ben para seleccionar como as características tecnolóxicas. Pero a utilización dos marcadores moleculares que sustituíron os isoenzimas para identificar as variedades son fundamentales. Unha variedade é un clon e, polo tanto, ten un xenotipo único. E que desenvolvimos en Lourizán técnicas non só para identificación dentro de castaña sativa, identificación de variedades, sino tamén de especies de castiñeiro para diferenciar os híbridos do material de castaña sativa. Ben, con toda esta información e basándonos en prospeccións que seguimos facendo, pois, por exemplo, na primeira etapa estudiáronse 350 accessions en soutos de toda Galicia e agora andamos polos 1500. E en cada, o que vemos en sucesivas prospeccións, as últimas foron no Caurel e o ano anterior nos Ancares, é que gran parte das variedades, dende logo as máis importantes, as temos puramente ben definidas porque aparecen os mesmos xenotipos, pero aparecen os outros tradicionales. É unha mistura de variedades insertadas con unha certa proporción de árboles bravos. Isto é un motivo polo que a ISP creo que ten como objetivo as novas plantacións. E que a información de xenotipado
de novas accessions, podemos definir o que é a área de distribución de cada unha das variedades. Por exemplo, esta que estou marcando é a amarelante, que é unha das variedades, bueno, coñecida na zona de nesta zona de Ourense, pero nas prospeccións dos últimos anos a recollimos en gran parte do Sil e despois hacia Celanova con outros nomes. É dicir que todo este traballo de xenotipado en soutos de novos accessions vale para definir o que é a área de utilización tradicional de cada variedade. A amarelante de distribución máis amplia, pero hai outra, por exemplo, a parede, que aquí aparece unha área pequena nos Ancares, pero está en máis zonas, nas Fragas do Eume aparece tamén, e en Asturias, no Bierzo, etc. Pero gran parte das variedades son variedades de distribución moi local. E as variedades que se consideran máis interesantes agora para o pelado, por exemplo, como a longal ou a famosa, que se considera interesante para marrón glacé, bueno, pois teñen unha distribución moi restringida ao sureste de Ourense, na zona contigua a Portugal. Bueno, con todas estas características definimos o que é a variedade e a súa área de distribución. Esta é unha variedade moi bonita, raigona, que foi a máis importante en toda Galicia. Hai un traballo feito descritivo de cada unha das cerca de 30 variedades, pero non o vou expoñer aquí. Bueno, nas coleccións que temos montadas, fundamentalmente na de Sergude, cando apareceu a plaga da avispa, o Dryocosmus curifilus, se pudo facer durante 2 anos unha avaliación de tolerancia á avispa por medio de conteos moi exhaustivos de incidencia de bugallas nas copas dos árboles. E hai sempre castanea sativa sensible, pero hai diferencias de tolerancia moi grandes, como a rapada, que ten unha tolerancia grande, ou a parede, unha variedade moi importante, con unha tolerancia moi baixa. Ademais, temos o material recollido na colección e podemos avaliálo por diferentes características. Por exemplo, este é un traballo de ensaios de inoculación no laboratorio e tamén no invernadoiro en planta enteira, en trozos de planta, para tolerancia ao cancro. Un traballo que se desenvolveu os 2 últimos anos, que desenvolveu Beatriz, que está aquí, e que pensamos publicar próximamente. Unha das cuestións que plantexou a ISP era a definición de área potencial de cada variedade. Nos publicamos neste libriño, e aí xa uns anos, uns criterios para definirlo. Este é un tema moi importante, no que hai grandes controversias. E neste momento podemos decir que hai variedades, e diferenciamos unha serie de zonas nos outos galegos, con clima diferente, hai variedades as que están en negrita para todas as zonas, que son as variedades máis importantes, e que son variedades que están no rexistro de variedades comerciais español e europeo. Son 23 variedades polo momento, e este material está nos viveiros, e se fixo co Servicio de Produción Vegetal un traballo de verificación de plantas nai mediante a utilización de microsatélites. E neste momento hai nos viveiros produtores 1000 e pico plantas de un número como algo menos de 20 variedades. Ben, quero decir algo acerca dos patróns. Outro componente do cultivo son os patróns. O tradicional é castaneas sativa de orixe local, pero a enfermedade da tinta levou ao desenvolvemento de varios programas de mellora, e aquí en Galicia, para hibridación
que tuvo un resultado moi bon, posto que hai unha serie de viveiros que producen estes híbridos, que son válidos como portainsertos, moitos deles compatibles, e unha serie deles, 8 destes portainsertos están incluídos tamén, os incluímos o ano pasado, este ano, na relación de variedades comerciais. O tema da incompatibilidade patrón-variedade é un tema importante, pero elaboramos unha serie de recomendacións en zonas onde é necesaria a utilización de híbridos, onde logo na costa está publicada neste libriño que está en internet, tamén no centro de Galicia, que é unha zona productora e unha zona onde está en expansión o cultivo, hai moito produtor novo que fai plantacións. Nos recomendamos híbridos aquí, e sativa con interrogante. En cambio, pois na alta montaña non recomendamos a utilización de sativa. Agora estámonos atopando pois con que na zona central de Galicia, en altitudes de como 500-600 metros, hai grandes problemas cos híbridos F1. Temos un programa de mellora para a creación de bacroses, empezouse no 2015, e o obxectivo é mellorar a adaptación, resistencia a tinta e compatibilidade ao inserto. Empregamos variedades como a amarelante famosa de zonas altas ou longal e hibridades con F1 como 111-7521. Este material o temos como planta inicial, temos familias compostas por individuos que clonamos por estaquillado e metemos en ensaios en campo que se instalaron hai 2 anos, 400 a 500 plantas en cada ensaio con o mismo material, para ver a adaptación. E comparamos híbridos F1 con sativa e cos retrocruzamentos. Vemos que se cumple o esperado. Os retrocruzamentos se acercan moito a sativa na data de gromado, pero hai que esperar un tempo. Este é un problema que aparece que creo que é de falta de adaptación, aparecen híbridos F1, pero veremos, hai que esperar uns 2 ou 3 anos máis. E todo este material tamén se somete a ensaios de inoculación en invernadoiro por tolerancia a fitóptora. Establecimos tamén unha colección de referencia, que a colección que ten as variedades que sinala UPOV, que son variedades francesas, con todo o material de referencia francés, as variedades e híbridos nosos, co obxectivo de facernos o proceso completo de descripción das variedades, novos portainsertos ou novo material de reproducción, si se nos permite, claro, porque aí hai problemas. Bueno, isto, non sei se teño algún... Esgotei o tempo. Bueno, eu teño algunha cousa que decir, pero podo decir despois, quizás, non?